Ola, chámome Jorge Lavandeira e vouve falar dun libro titulado Os escuros soños de Clío, de Carlos Casares Mouriño. Casares naceu o 24 de agosto de 1941 na Mallosa, Nigrán, e faleceu o 9 de marzo de 2002 en Nigrán. Foi escritor, docente, político e periodista e estudou na Universidade de Santiago de Compostela. En 1975 conseguiu o Premio Galaxia pola súa obra chamada Xoguetes para un tempo prohibido. Unha das súas obras é Vento ferido. Outra das súas obras é O sol do verán. Outra das súas obras é A galiña azul. Os escuros soños de Clío é unha obra que está dividida en 13 relatos. A continuación eu vou falar dos que máis me gustaron. O primeiro deles titúlase O xudeu Xacobe. Esta historia sucedeu en Coimbra no ano 1723. Durante unha viaxe que realizou a Galicia, Héctor Joaquín Arias, para coñecer en persoa o xudeu pontevedrés chamado Xacobe, para que lle contara cousas interesantes durante a época da vida que el vivira. Pero Arai foi xunta del para escoitar as súas historias, pero o xudeu, ao ver, metíase dentro da súa casa. A segunda historia é O alquimista Cabeiro. Esta historia trata de Antonio Cabeiro, un antigo seminarista condenado a morte por un escuro asunto de sodomía, e que se salvou ofrecéndolle a Felipe IV entregando no plazo dun ano 4000 quilos de ouro. Eses 4000 quilos de ouro eran das galiñas de Cabeiro. Esta obra ten varios personaxes que son o xudeu Xacobe, o frei Luís de Morgade e o frade Campeceiro. A miña personaxe favorita que máis me gustou foi o xudeu Xacobe, porque penso que é unha persoa fiel aos seus principios. A miña opinión persoal desta novela é que gustáronme uns contos máis que outros e que ademais en algúns relatos tiven que volvelos a ler para comprendelos. E se queredes saber o final, lédio.